Ola, neste vídeo imos aprender como facer unha entrevista ben preparada, paso a paso. A entrevista é un tipo de texto e de conversa na que unha persoa, normalmente xornalista, fai preguntas a outra persoa, que é a entrevistada. O obxectivo é obter información, coñecer opinións ou experiencias sobre un tema concreto. Hai preguntas pechadas, que se responden con sí ou con non. Por exemplo, gustache ler? E preguntas abertas, que permiten respostas máis completas. Por exemplo, que tipo de libros che gusta ler? Nunha entrevista interesante, recoméndase usar máis preguntas abertas para que a persoa poida expresarse mellor. Outros consellos importantes son preparar as preguntas con tempo, con antelación, investigar sobre a persoa e tamén sobre o tema, comezar con preguntas sinxelas para que a conversa vaya fluindo, escoitar con atención e adaptar as preguntas segundo sexan as respostas, non interromper a persoa entrevistada, respetar o tempo, o ton e o espazo da conversa. E se é para gravar, moi importante, comprobar antes o lugar, o son e a iluminación. En canto á estrutura dunha entrevista, hai que dicir que a entrevista ten tres partes principais. Na introdución, preséntase a persoa entrevistada e explícase de que tema se vai falar. O corpo da entrevista é a parte máis longa, aquí aparecen as preguntas e as respostas. O ideal é que haxa preguntas claras, variadas e ben ordenadas. E na despedida ou peche, agradecemos á persoa entrevistada a súa participación e rematamos a conversa de forma cordial. Vexamos un exemplo. Hoxe temos connosco a Aurora Marco, profesora, investigadora e unha das figuras clave na recuperación da memoria das mulleres galegas ao longo da historia, concretamente durante a Segunda República, a Guerra e o período da ditadura. Grazas ao seu traballo, moitas destas mulleres deixaron de ser invisibles. Bo día, Aurora. Bo día. Por que considera que é importante coñecer o papel das mulleres na Segunda República? Por que cree que históricamente se silenciou esta etapa? Foron fundamentais porque, a partir, cando acabou a ditadura e comezamos a recuperar historias de vida, elas foron un exemplo en todos os sentidos. O sea, creo que é unha obriga da sociedade e especificamente é unha obriga das docentes e dos docentes coñecer a todas aquelas mulleres que nos iluminaron coa súa luz, coa súa entrega, coa súa paixón pola defensa dos valores, da xustiza, da igualdade, da liberdade. Así que por iso é moi importante. Din que a historia que non se coñece é a que se repite. Que papel cree que xogou o sistema educativo a hora de transmitir a historia recente do noso país? Primeiro, os materiais escolares, os libros de texto, moitas veces teñen na programación leccións ou temas que sí permitirían traballar toda esta etapa e a posterior, a etapa da guerrilla, que foi fundamental tamén. O que acontece é que moitas veces iso cadra a final de curso e sáltase directamente. E por outra parte, tamén é preciso que haxa profesorado sensibilizado coa temática para coñecelo. Precisamente a nosa seguinte pregunta trata sobre o ámbito educativo. Poderías falarnos un pouco das mestras republicanas e de como foi a represión contra elas? Sí, bueno, na etapa da República houbo moitísimas reformas e especialmente no ámbito educativo. No ámbito educativo creáronse 27.000 escolas, houbo melloras dos salarios, houbo un proceso de modernización, houbo tamén numerosos cursos de orientación e de perfeccionamento do profesorado, polo tanto, as mestras eran mulleres que seguían, en certo modo, o artigo 48, concretamente da Constitución Republicana, dicía que a cultura, a educación, era o piar fundamental. E entón, promulgábase, queríase que houbese un ensino libre, obrigatorio, laico, gratuito, e tamén se propugnaba que houbese nos centros escolares os valores da solidariedade, da xustiza, da igualdade. Por tanto, aquelas mulleres foron fundamentais e foron duramente represaliadas. Moitas mestras foron sancionadas de diferentes formas. Unhas eran
suspendidas de emprego e salario. Despois había sancións máis fortes, había sancións, por exemplo, para desplazalas a outras provincias, co cal a vida daquelas mulleres, bueno, alterábase absolutamente, e aínda había sancións máis fortes, desplazalas fora de Galiza. E logo o castigo peor para elas foi a inhabilitación, o ficaren suspendidas e inhabilitadas para exerceren a docencia. E houve moitas. Lembro, por exemplo, mulleres sancionadas como Elvira Bao Maceiras, lembro, por exemplo, a Carmen Parga Rodríguez, en fin, moitas mulleres que agora non teño tempo a nomear, a citar. Hai cidades como Santiago ou Pontevedra onde xa se deron pasos para corrixir a discriminación da muller nos espazos públicos. Como cree que deberían de traballar as institucións neste sentido? Sí, bueno, hai moitas formas de darlles ás mulleres o lugar que teñen que ocupar na sociedade. En igualdade cos homes, evidentemente. Polo tanto, non só por nomes de rúas, que tamén, que é importante, senón contar con elas en numerosas actividades que se fan. Ás veces eu quedo alucinada cando vexo, por exemplo, mesas redondas onde aparecen só homes. Iso xa é anacrónico, iso é do Pithecanthropus. Estamos en 2023 e as mulleres teñen que estar en igualdade en todos os ámbitos de actuación cos homes, porque hoxe temos médicas, temos xuízas, temos directoras de xornais, temos reitoras, temos mulleres en todos os ámbitos de actuación, polo tanto non poden seguir ocultas nin esquecidas, e hai moito que facer desde as administracións. O que pasa que, claro, depende moito de quen este nas administracións para valorar dunha forma ou outra o papel que xogaron as mulleres. Cando hai xente concienciada nos cargos políticos, evidentemente as cousas cambian de forma significativa. Cando non os hai, pois xa sabemos o que acontece, seguir no ocultamento e na invisibilización. Moitas grazas, Aurora, polo seu tempo e por compartir con nós o seu traballo e o compromiso. Foi un placer escoitala e esperamos que esta conversa anime a moita xente nova a investigar, lembrar e construir un futuro máis xusto e máis igualitario.